Eu principalmente creo que para todos nós o que máis representa o noso entroido é a figura do boteiro. Entón foi o que máis destaquei. Tamén o noso entroido é moi colorido, bueno, o entroido en xeral. Foi o que fixen, poñerlle cores vivas e rechamantes para darlle esa forza que ten o entroido, non? Logo, bueno, o resto quixeno meter así como nunhas viñetas, nunha especie de viñetas, para cambiar un pouco o que suele haber noutros anos. A sensación que dan os personaxes ou os elementos é como que están salindo desas viñetas, como que veñen con forza, que están chegando. Por iso lle puxen o título que lle puxen, que chegou. Pouco máis. E se chegou non máis o cartel o primeiro ano? Non, o primeiro ano, sí. A ver, fixeno máis anos, participei, pero non gañei. O que supón para ti? Pois para min é un orgullo, porque claro, moi grande, porque ir probando outros anos e que non saia, pero ainda así non me viñen, o sea, non dixen non vou participar máis. É tamén un reto, non? E ao final conseguilo, pois, tampouco nunca te esperas, pero, pois, unha alegría moi grande. Hai moito de sentimento de corazón nese cartel? Eu creo que todo. Eu ao final tamén fago moitos debuxos sobre entroidos, porque gustame moito. E cando quero dibuixar algo, pois é o primeiro que me sale. Ou se non teño ideas, fago un boteiro e logo máis se me ocurrindo máis cousas. Entón, claro, eu tamén o vivo desde pequeno, como casi todos nós. O ano pasado vestíme de boteiro, e creo que velo de outra maneira tamén. Eso está reflexado aí no teu sentimento, está reflexado aí nese cartel? Claro, un pouco as formas esas de movimento do entroido, as cores que eso chaman a alegría, a festa, a pasalo ben, e a forza que ten, non? Como xa o que dixen antes, que xa chegou. Como é o teu proceso para crear os cartéis? Pois eu primeiro fago moitos bocetos a lápiz. O mellor, as primeiras ideas que teño non teñen nada que ver con isto. Vou probando a ver o que máis me convence, miro referencias de outros artistas ou de outros cartéis, de fotografías, ou mellor vas pola calle e vas recurrindo cousas. E logo eso, vas probando, vas facendo ca composición, cos elementos, e ao final vaiche saindo. Tampouco sei dicirche o orden. O mellor se che ocurriuse un día que podía poñer o amarelo, porque rechamaba moito e puxenlo como no título, digamos, na palabra entruxo. E o resto de cores, pois, foron saindo.